¿Qué ten en común unha persona que está afectada por un desahuciamento? Por un desahucio. ¿Qué ten en común unha persoa que lle están jodendo os aforros aquí na banca, a través das preferentes? ¿Qué ten en común unha persona que a despiden, que se queda sin traballo e que logo por encima se ten máis de 55 anos e na súa familia ingresan 1000 euros, xa non ten dereito nin ao subsidio? ¿Qué ten en común todo este tipo de personas? Que todas son clase traballadora. Todas somos clase traballadora. Por lo tanto, a resposta que debemos de dar é por igual e da mesma magnitud entre todos. O 1º de maio debe de ser, porque terá que ser a partir de aquí, calquera outro 1º de maio, este e todos os que teñamos oportunidade de salir e movilizarnos, para empezar a sumar, para empezar a plantarlle cara, a movilizarse, porque como non nos movilicemos, non nos enfrentemos, non queremos conflito, estamos perdidos. Isto non se resolve falando. Empezar a pensalo. Ou temos conflito social, ou hai movilización e hai enfrentamento a nivel social e a nivel político, ou non temos nada que facer. Podremos facer unha folga xeral, pero se non hai unha constante de enfrentamento directo contra o sistema, estamos perdidos. Isto é loita de clases. Bueno, a verdade é que a nosa campaña vai a ir dirixida en este 1º de maio, como todos sabedes, e xa temos algúns cartéis por aí, de Partido Popular e Unión Europea, menos dereitos, máis pobreza, que a nosa manifestación vai a ser ao final unha manifestación en solitario, imos a manifestarnos a CIGA. Eses temas centrais que nos temos para este 1º de maio, pois son a precariedade na contratación, os recortes nos salarios e nas prestacións por desemprego, como non o paro e como nos afecta sobre todo na Galiza e sobre todo nesta comarca, o que, bueno, pois a negociación colectiva e o que representa a negociación colectiva e como se está desenrolando, e todos aqueles, en definitiva, recortes de dereitos e o empobrecemento que está a xenerar, bueno, pois as políticas do Partido Popular en este momento en xeral. PP, onde están? Que non se ven os postos de traballo do PP. Hai unha serie de contratos específicos, unha serie de contratos que establece este Real Decreto Lei. Ahora todo vai por Real Decreto, non? Un contrato que lle chaman contrato a tempo parcial vinculado á formación. Despois veremos que a formación, que o da formación é mentira, pero bueno, o contrato está bonificado un 100% da cota empresarial asegura a Seguridade Social durante 12 meses prorrogables por outros 12 nas empresas que teñan menos de 250 traballadores. As que teñan nas que teñan menos de 250, as que teñan máis de 250, un 75%. O sea, nestos tempos que xa se está recurrindo ao Fondo de Reserva da Seguranza Social para poder pagar as pensións, se establece un contrato a tempo parcial con estas bonificacións a conta da Seguridade Social. E ademais, esta subvención opera non só cando se trate de contratos a tempo parcial indefinidos, sino ainda que sexan temporais. O sea, se subvenciona o 100% da Seguranza Social a contratos a tempo parcial temporais. É difícil de entender. E dice que están vinculados á formación, pero realmente non teñen por que estar vinculados á formación. En realidad dice que si se justifica ter cursado unha formación nos 6 meses previos á celebración do contrato, xa vale. E se non se ten eso, se non se acredita eso, vale calquer tipo de formación. Por exemplo, unha formación que sea en idiomas. Ese tipo de traballos, efectivamente, pois vai a producir ingresos, como se di na volantina aquí da CIGA, pois de menos de 500 euros, de menos, claro. Outro tipo de contrato que establecen é volver a recuperar o contrato de 1984, que era aquel de fomento de emprego, que é un contrato sin causa. O sea, un contrato temporal sin causa. Non hai que justificar nada de temporalidade, ainda que sea para un posto de traballo que realmente é fixo, pero poden contratar temporalmente, sempre que seña menor de 30 anos. Entón, ten unha duración de hasta 6 meses que pode ser aumentada hasta 12 meses pola negociación colectiva.
sempre concebindo a negociación colectiva, sempre metendo nun brete a negociación colectiva. Por que? Porque se ese tipo de traballo, que estamos falando dun traballo temporal, é de exclusivamente ten o tope máximo de 6 meses, con 6 meses non teñen dereito ao seguro de desemprego. Entonces nos están emplazando a que na negociación colectiva aumentemos esa duración e sexamos nós na negociación colectiva a que aumentemos esa duración hasta un ano para que polo menos teñan dereito a seguro de desemprego. Outro contrato tamén que se modifica é o contrato en prácticas. Hasta ahora era hasta 25 anos, ademais, desde que acabaron os estudios non podían pasar máis de 5 anos e entonces todo eso se modifica. Ahora os dos 5 anos xa se esquece, desaparece, o sea, poden pasar 5, 10. Ahora as ETTs resulta que tamén poden facer formación, o sea, que nos contratos formativos elles permite as ETTs ser formación, o sea, que os van a convertir en centros de formación para despois suministrarlle personal ás empresas. Plantean un novo abaratamento do despido. E aí esa fórmula pode ir a través do que xa veñen falando dese contrato único, que pode quedar en 10, 15 días, non sei. Plantean reducción dos salarios, asegurarse a reducción dos salarios. Como van facer eso? Home, eu non sei. É verdad que aquí xa nestes últimos 3 anos os salarios medios no Estado caíron un 16,7%. Pois acordades que cando foi a reforma vos dixemos, esta reforma está pensada, feita, construída para que aquí se traballe máis e se cobre menos. Bien, crearán unha nova modalidade de contrato todavía máis precaria, pois non sei se farán unha lei para modificar o cálculo do IPC, porque xa atacaron que os convenios non se afecten por o IPC, pero ao mesmo tempo, se hai algúns que ponen ter eso como referencia, modificaron mellor o IPC, o cálculo, que é moi fácil, que xa teñen modificado hostia de veces. Se tiña que dar 3, que de 2. Ou un emedio, non hai problema. As variables aí se atacan de todas as maneiras. Están falando, pensando de afectar o IRPF novamente. Están falando de modificar o IVA novamente. O IVA posiblemente de non incrementar o tramo máis alto do 21 ou 23, pero si tocar os máis baixos, que é o que afecta en maior cantidad e calidad a economía da xente modesta, a economía dos humildes, da clase traballadora, que aqueles que están afectados nos alimentos, por os alimentos, os precios dos alimentos, subir ese tramo. E están falando tamén, claro, xa decía Burgos, da sostenibilidade das pensións. Alemania aplicou o criterio de sostenibilidade nas pensións en función da edade, da expectativa de vida e non sei cantas caralladas máis. Porque claro, creo o seu grupo de técnicos pagados por eles, ben pagados, ou nos temos competencia e capacidade de decisión para eso, ou estamos perdidos. É así, Entón, ese é tamén unha das claves que temos que meter na nosa cabeza. Nós somos o que somos e como non nos defendamos, nós estamos perdidos, estamos condenados a ser man de obra barata, a lanzarnos por toda Europa e os países de por aí adiante na emigración e a sobrevivir como poidamos, pero eso sí, pagando impostos e dándolle dinheiro ao capital financiero, para que siga cobrando todo o que está cobrando e teña a súa rentabilidade. Polo tanto, esa é a realidade que estamos vivindo. Así que esta responsabilidade, os que temos sentido de clase, os que sabemos a quen nos estamos enfrentando, non nos queda máis remedio que botarlle ganas a isto. E hai que plantarlle cara, e hai que plantarlle cara na rúa e nas empresas. Ahora sacan un Real Decreto, que o Real Decreto 5/2013 do 15 de marzo, e tamén modifican parte do tema das pensións. Isto ven da reforma do 2011, non é ninguna invención nova. O que fan é adaptar o que xa se fixera daquela, que, insisto, foi asignado por Comisión UGT e COE, o que xa se fixera daquelo é adaptalo agora ás edades, ás diferentes edades, hasta os 67 anos. Este é un tema complicado, pero en que consiste, fundamentalmente? Pois consiste en poñerlle máis obstáculos á xubilación anticipada. Hasta agora hai unha xubilación anticipada
que lle chaman voluntaria, digo que lle chaman porque, claro, son esa xubilación de unha persona que está traballando, chega a unha certa edad e ve que non que lle costa tal, e opta por unha pensión anticipada voluntaria que lle descontan, iba a decir un huevo, pues lle descontan un montón, o sea, un montón, un 2% por trimestre, está en función dos anos de cotización, pero en termos erarios un 2% por trimestre, que un 8% cada ano, o sea, que si se xubila con 4 anos de anticipación, pois 4 por 8, 32, un 32%. A eso lle chaman a xubilación anticipada voluntaria. Bueno, pois ahora aumentan de 63 anos a 65. Gradualmente, en función da edad, é un proceso gradual, pero o objetivo é que ninguén se poida xubilar hasta os 65 anos, anticipadamente, voluntaria. Despois está a que lle chaman a xubilación anticipada forzosa, que é cando a unha edad avanzada te quedas sin traballo e non tens máis remedio que ir a ese itinerario infernal que pasar a cobrar o paro, despois o subsidio de desemprego, e cando chegas a edad de xubilación anticipada te obrigan a xubilarte anticipadamente descontándote tamén ou aplicándote esos coeficientes reductores. Bueno, entonces hasta agora esa edad era os 61 anos, agora se aumenta aos 63. E ademais se toca, ya, y non solamente se aumenta aos 63 anos, sino que tamén se aumentan os coeficientes reductores, co cal estás obligado a xubilarte, porque non che queda outro remedio, pero decir, a esa edad ninguén, si te quedaste sin traballo, polo tanto é unha xubilación anticipada forzosa, porque estás forzado a collela, porque unha vez que estás no seguro de no subsidio de desemprego, tes que coller a xubilación anticipada cando chegues a esa edad. Ahora eso se aumenta hasta os 63 anos en vez dos 61. E despois lle tocan a outra, que era a que quedaba, que é a xubilación parcial. A xubilación anticipada, a xubilación parcial, que é esta do contrato de relevo. Esta é unha xubilación, ademais en épocas de crise, que se utiliza moito na negociación dos expedientes de regulación. Bueno, pois agora, como norma xeral, só pode o contrato de relevo, o sea, o que se vai, o que se marcha, só pode acceder ao 50%, o 50% ten que traballar o 50% da xornada. Ten que traballar o 50% da xornada. Hasta agora antes era, se podía ir aos 60 anos e traballaba o 15% da xornada e ademais o acumulaba. Despois xa cambiaron. E entón xa era os 61 anos e xa tiña que ser o 25%. Agora ten que ser o 50%. E ademais a empresa ten que cotizar, como se estuvera traballando a xornada completa. Co cal, na práctica, se está inviabilizando a xubilación a tempo parcial. O tema de maiores de 55 anos, o subsidio de maiores de 55 anos. Antes era de 52, fai un ano e pico xa o puxeron de 55, e agora resulta que se vai a considerar para cobrar ese subsidio as rentas da unidade familiar. O sea, todo o que entre na casa, por decirlo así, se divide polo número de persoas e entonces si é superior ao 75% do salario mínimo, pois esa persoa non pode cobrar o seguro de o subsidio de maiores de 55. Imaginarvos en que situación se encontra esa persoa, sea, se xa home ou muller, que pasa a ser dependente xa totalmente da outra e que non pode cobrar pois esos 400 e pico euros de subsidio, hasta eso lle negan, quero dicir, e outro con outro efecto de moita importancia, e é que non cotiza ao non ter o subsidio, ou non estar con ese subsidio especial de maiores de 55 anos hasta o momento da xubilación, que en ese caso sería ademais xubilación anticipada forzosa, polo tanto estaría perdendo realmente da súa xubilación normal, pero polo menos esa época cotizaba. Si perdo o subsidio, tampouco cotiza. O sea, que está abocado, aunque teña 35 anos cotizados, e aunque nesos 35 anos cotizados tuvera bo salario, está abocado irremediablemente a unha pensión mínima o día de mañán, porque todo ese tempo non se vai a cotizar por él nada.